O Concello do Irixo segue instaurando tradicións. Neste caso, onte domingo celebraron a primeira edición da Festa Gastronómica Camiño de Nós na Praza Manuel Penedo. Contaron coa actuación musical da banda de gaitas do Irixo e do grupo Tres Pesos, e tamén houbo diversión para os máis cativos, con xogos e hinchables. Esta iniciativa nace co obxectivo de promocionar o Camiño a Santiago, coñecido por iniciarse da man da xeración Nós, cando un grupo de escritores galegos tomaron esta ruta, con parada no Irixo para arranxar os seus zapatos e comer. O menú que fixeron por aquela época foi recreado tamén onte, composto por ovos duros con preve, carne ao caldeiro, cachelos, queixo fresco e viño do Ribeiro. Nesta primeira edición reuníronse 150 persoas, sinal de éxito que motiva a organización a continuar con este evento. Bo día a todos, hoxe estamos no Irixo con un montón de veciños e xente que xa está de vacacións para celebrar a primeira festa gastronómica Camiño de Nós. Queremos promocionar este camiño. Esta casa que está detrás de min, no ano 1926, membros da xeración Nós fixeron o Camiño de Nós a Santiago e pararon nesta casa a arreglar os zapatos e a comer. Entonces, en homenaxe ou con ese motivo, queremos celebrar a primeira festa gastronómica con ese menú que eles comeron aquí. Bueno, a parte da actuación da banda de gaitas daqui do Irixo, temos a actuación ás 5 da tarde, ao rematar máis ou menos a comida, do grupo Tres Pesos, que, bueno, é música tradicional daqui de Galicia que nos gusta moito e esperemos pasar unha xornada festiva pois interesante. Esperamos repetilo. Eu creo que temos máis de 150 persoas hoxe aquí, é un éxito para ser a primeira, e oxalá nos deixen continuar.